En novembro de 2012, a Xefatura Territorial da Coruña emite un informe sobre o proxecto das subestacións de Bertoa e Morais, na que se indican e se denuncian diversas irregularidades en obras que non corresponden a ENR, o orzamento previsto no plan é desproporcionado e os transformadores realmente instalados son usados. Pero ademais, o informe tamén propón poñer os feitos en coñecemento da Comisión de Seguimento dos Plans Industriais derivados do concurso eólico de 2010, apertura do expediente sancionador a Unión Fenosa Distribución, poñer os feitos en coñecemento da Comisión Nacional de Enerxía e poñer os feitos en coñecemento do Ministerio Fiscal por posible delito. Isto foi en novembro de 2012. En xaneiro de 2013, o director xeral de Industria emite un contrainforme intentando desmontar o informe da propia Consellería, da propia Xefatura Territorial. En abril de 2013, a Xefatura Territorial lle contesta ao señor Taoces que rebate todo o seu contrainforme, informando e insistindo en que hai implicacións que superan o ámbito administrativo, entrando en posibles implicacións penais e civis, denunciando ademais a pasividade da Consellería ante este caso. Un ano de denuncias da Xefatura Territorial e a denuncia da Alternativa Galega de Esquerda fixeron que por fin a Consellería dera un paso e o Servicio de Enerxía da Xunta de Galicia recoñece que Fenosa ten cometido infraccións administrativas moi graves que colevan multas entre 6 e 30 millóns de euros. O que queremos saber é se a Consellería, seguindo as instruccións da Xefatura Territorial, denunciou a Fenosa, a Unión Fenosa Distribución, por todas as irregularidades feitas en Bertoa e en Morais. Porque o que sí sabemos é que a Xunta ten distinta valoración dependendo de quen cumpla ou de quen faga o delito. Hai un delito de luva branca que a Xunta de Galicia ampara, como son os delitos de Fenosa, os delitos da banca, os delitos propios do Partido Popular, mentras se ensaña coa xente que ten problemas para poder vivir no día a día. Esa xente que está explotada polos propios bancos e cando non lle poden pagar os seus abusos de cláusula suelo e outros abusos, pois as botan da súa casa. Pero para eso si hai cartos. Esta mañá mandaron 15 grilleras da policía, 15 grilleras da policía a desanosear a unha muller con seus tres fillos menores. Para eso si hai cartos. Ahora, para los delincuentes como Fenosa, como Adanca, como el señor Fabra, por ejemplo, para esos hay toda la señora Martínez. Lo que preguntamos es... Señora Martínez, muchas gracias. Ya está su pregunta.